Correcto. A solicitude de aceptación de cesión do edificio será por un período indefinido, aínda que o Concello non descarta nun futuro pedir a súa reversión. De todas formas, o que vamos a instar chegado o momento é a reversión. É dicir, en estes momentos vamos ao máis práctico, que é a cesión de uso, pero unha vez que ese terreno foi cedido polo Concello para un uso determinado e ten outro uso, corresponde directamente á reversión. Pero, bueno, deixémolo pasar paso a paso, pero o normal é que eso revirta á propiedade que foi quen lle cedeu, en este caso, ao Ministerio, non? Precisamente o Executivo ribeirense está pendente de executar diversas obras de mellora neste edificio, por un importe superior aos 420.000 euros, que buscan, entre outros aspectos, o acondicionamento da envolvente exterior do inmoble. A mellora virá a satisfacer as demandas dos traballadores e usuarios da UAD, xa que o edificio, con máis de 40 anos de antigüidade, presenta importantes deficiencias, principalmente no referente á súa envolvente térmica.